A proposta de Amicos, que busca garantir a participación e favorecer o acceso ao dereito ao voto das persoas con discapacidade, non é nova. A entidade xa desenvolveu un proxecto o pasado 26 de maio, durante as eleccións municipais, no colexio electoral situado na Escola de Comoxo, en Boiro, onde votaron preto de medio cento de persoas con discapacidade intelectual. O exemplo do colexio electoral de Comoxo, que non é ningún exemplo de colexio accesible, seguramente nas próximas eleccións teremos un colexio accesible como corresponde, pero é un exemplo de que aínda no peor dos sitios, nunha antiga escola rural, nun sitio que é completamente inaccesible, se pode facer un gran esforzo para que os últimos podan exercer de primeiros. Estas son das pequenas transformacións que non requiren tanto esforzo e que sí facilitan e recoñecen os dereitos daquelas persoas que a veces as tiñamos olvidadas e que existen e están entre nós. É o caso de Marcelino, que ten pensado repetir experiencia este domingo. Segundo ele, é un paso máis dun longo camiño, que aínda ten moito que mellorar. Para nós, esta é unha iniciativa moi importante, xa que hai compañeiros que non podían exercer os seus dereitos como votantes, e agora sí poden. Hai moito que loitar. A accesibilidade, as barreiras arquitectónicas, eso impide moitas cousas, pero pouco a pouco o goberno, as institucións, vanse dar conta de que as persoas con discapacidade tamén eliximos escaños, eliximos senadores, eliximos alcaldes e diputados. O noso posto tamén é moi importante. Coa finalidade de acadar esa igualdade real, Amicos contará coa colaboración da subdelegación do Goberno, que asume o gasto da adaptación cognitiva das 137 mesas electorais existentes en todo o partido xudicial de Noia. A Administración ten o deber de regular dereitos para que a xente que é diferente sexa igual, a norma estaba, e o que faltaba é o que fixechedes vos, que facer un manual costes pictogramas para que Marcelino e todos os que estades aquí, todos os usuarios, podan exercer o mellor dereito democrático. Está previsto que unhas 7.000 persoas con discapacidade poidan exercer o seu dereito ao voto este próximo domingo no partido xudicial de Noia.